Ola, boas. Parece que chegou o frío. María, creo que algo nos vai contar sobre eso. Pero, sobre todo, con estas temperaturas apetece quedar na casa e ler. A ver que nos ofrece hoxe, María. Pois hoxe imos comezar cunha casa do terror. Ai, casa do terror. Seguimos co Samaín. Seguimos aínda, bueno, porque estamos aínda nas datas. Entón, a Casa do Terror é un libro CD de Xoán Curiel e a Banda do Verán, con ilustracións de Iria Facián. E, nada, pois, este libro trae un código para descargar un conto no que uns amigos teñen que pasar a noite pois nunha casa encantada. E ali van a vivir aventuras terroríficas e máis divertidas tamén. E todo iso a través de 12 cancións que teñen como protagonistas, pois, por exemplo, as pulgas zombis. Ah, ou o monstro da lavadora. Ou o que... Pues a fantasma con asma. Pareceme moi orixinal. Pensar que ten asma... De aventuras, co conto, as cancións, e, bueno, para rir, e con cantar, unhas ilustracións, moi, moi, moi bonitas. Bueno, aquí está o CD. E despois, as ilustracións que son moi, moi bonitas. Moi ben, pois vámoslo recomendar. Para cantar, para ler, para pasar o rato... E para non pasar frío, María. Bueno, depende de onde os coites. Non, en casa. Bueno, entón, en casa sí, con calorciño. Pois vamos ca no ve, xa, a Casa do Terror, pois para ler na casa de Xoán Curiel e a Banda do Verán. E a Banda do Verán.